generales. Decir, o irmán de Pedro Sánchez está condenado a 9 anos de inhabilitación para calquera cargo público. Decidiu unha audiencia de Badaxoz que considera probado que o posto de traballo de David Sánchez na Deputación se creou a dedo, a súa medida. E sentencia que o daquela presidente Miguel Ángel Gallardo estaba tomando unha decisión inxusta a sabendas de que era ilegal. Gallardo está condenado a 18 anos de inhabilitación. Que tal? Moi boas tardes, benvidos ao Telexornal. O Executivo considera excesiva esta sentenza e o PSOE eleva o ton contra os xuíces. Denuncia unha cacería xudicial. Confianza en la justicia y que en instancias superiores se constate la inocencia de David Sánchez. O Xacobeo 2027 ten o seu primeiro socio. Alfonso Rueda pechou o patrocinio con Hijos de Rivera, que colaborará con 12 millóns de euros en representar unha Galicia moderna e aberta ao mundo. Teñan experiencias que teñan que ver co Xacobeo e que sintan todo eso e que sintan a marca Galicia. Data histórica. Dende hoxe ás 12 da noite a reixa de Xibraltar deixa de existir como tal. Vaise desmantelar definitivamente, non haberá nin controis nin horarios de apertura e peche. Un acordo entre a Unión Europea e o Reino Unido permite que se abra esta nova etapa. Temos semifinal do Mundial en Dallas. Francia e España mídense nun enfrontamento de estilos diferentes e grandes futbolistas no terreo de xogo. Un duelo particular de Lamine Yamal con Mbappé. Segunda vez na historia que España xoga unha semifinal. E esta tarde, ademais de nubes, volvemos ter algunha que outra treboada, así que teñan coidado, van ser localizadas no norte de Lugo, pero poden ser puntualmente fortes, o que fai que se active un aviso. As temperaturas poden subir un pouco, pero seguimos tendo valores suaves. A Audiencia de Badaxoz condena o irmán do presidente do Goberno a 9 anos de inhabilitación para emprego público por un delito de prevaricación e que considera que David Sánchez aceptou o cargo de director de conservatorio na Deputación en 2017 sabendo que era ilegal. E o que daquela era expresidente desa Deputación de Badaxoz, Miguel Ángel Gallardo, foi condenado a 18 anos de inhabilitación por 2 delitos de prevaricación. Un polo contrato a David Sánchez e o outro polo contrato a un amigo de Sánchez, Luis Carrero. O tribunal considera que tomaron unha decisión inxusta a sabendas, ademais, de que era ilegal. A audiencia descarta o delito de tráfico de influencias que suporía a pena de prisión. David Sánchez líbrase do cárcere, pero non dunha condena. O irmán de Pedro Sánchez foi sentenciado a 9 anos de inhabilitación especial para emprego ou cargo público por un delito de prevaricación administrativa, moi lonxe dos 6 anos de cárcere que pedían a maioría das acusacións particulares. O tribunal considera probado que a Deputación de Badaxoz lle adaptou un posto de traballo ás súas apetencias persoais e destaca que o propio acusado recoñeceu que non sabía onde estaba situada a súa oficina. No era entendido como una oficina en sí mismo, una oficina física con una ventanilla. E ademais conclúe que ese posto era innecesario e que non ia a traballar. O expresidente do organismo Miguel Ángel Gallardo foi condenado a 18 anos de inhabilitación por 2 delitos de prevaricación. O resto dos acusados, entre eles altos cargos da área de Cultura e Recursos Humanos, recibiron penas semellantes por cooperación necesaria, pero todos foron absoltos do delito de tráfico de influencias por falla de probas. David Sánchez é o primeiro familiar directo do presidente do Goberno condenado. Contra esta sentenza cabe recurso diante do Tribunal Supremo. O Goberno segue crendo na inocencia de David Sánchez e espera que se acredite en instancias superiores. O PSOE fala de cacería contra o círculo do presidente e dende o Partido Popular manteñen que nesta situación a única saída que ten Pedro Sánchez é dimitir. A condena a 9 anos de inhabilitación por un delito de prevaricación non cambia a percepción que ten o Goberno sobre o irmán do presidente. Confianza en la justicia y que en instancias superiores se constate la inocencia de David Sánchez, que es en lo que creemos.
Máis contundentes se mostran dende o Partido Socialista. Es una auténtica barbaridad que nosotros acatamos como siempre. Ya se ha anunciado que se va a recurrir, pero que no nos va a quitar de la cabeza que hay una cacería contra el Partido Socialista y contra Pedro Sánchez. Os socios do goberno poñen o foco nos xuíces. Auténtica desproporción, es un aviso a navegantes y yo creo que deberían ir con cuidado de no pasarse de frenada porque están poniendo muy difícil creer en el Estado de Derecho en este país. Porque es una sobrada importante. Y luego viene también Begoña Gómez, que será condenada por la cara. Lo único positivo es que el PSOE ya sabe el pan que se da cuando tienes un juez encima por la cara. No Partido Popular lembran todos os casos de corrupción que rodean o goberno e piden outra vez a saída de Sánchez. Esto es un día histórico, esto en cualquier país haría caer a cualquier gobierno. Y Pedro Sánchez está festejando el 14 de julio y su hermano está siendo hoy condenado porque le han regalado una plaza. Unha sentencia condenatoria que apuntou Alberto Núñez Feijóo demostra que ninguén está por riba da lei, sexa familia de quen sexa. A publicación desta sentenza colleu a Pedro Sánchez fora de España, en Francia. Esta mañá reuniuse co alcalde de París e asistiu ao desfile militar con motivo da Festa Nacional no País Galo. Un novo informe da UCO reflicte que o PSOE pagou 43.000 euros a Leire Díez a través de Gaspar Zarrías e do exabogado de Coldo. O xuíz da Audiencia Nacional, instructor do caso, chama a declarar o letrado e a xerente do Partido Socialista. A xerente do PSOE defendía con rotundidade no Senado a transparencia das finanzas do partido e negaba a existencia de calquera caixa B. Sea en efectivo, sea con anticipo, procede de un origen legítimo. Pero agora o xuiz Pedraz quere preguntarlle el persoalmente. Chamauna a declarar como imputada a ela e o abogado Ismael Oliver, exletrado de Coldo García. Un novo informe da UCO confirma que o PSOE pagou 43.000 euros a Leire Díez a través de dous intermediarios, Gaspar Zarrías e do exabogado de Coldo García. Era pagada por el Partido Socialista y sus misiones eran, entre otras, coaccionar a jueces, es decir, que el gobierno ha mentido. Segundo o xuiz, Ana María Fuentes é polo menos cómplice na comisión de varios delitos de corrupción e autora do posible delito de falsedade en documento mercantil por emitir facturas para camuflar pagos a Santos Cerdán e Leire Díez. O PSOE defende a súa xestión. Es que ha llevado con escrupulosidad las cuentas del partido, que todas las facturas, todos los contratos están a disposición de la justicia. A cita en audiencia o 9 de setembro. Aquí en Galicia o Partido Popular denuncia ao alcalde de Muras por presuntas irregularidades en contratos menores. Segundo os populares, o Concello pagou por riba do legalmente permitido a varios despachos de abogados que presentaron recursos por parques eólicos. Piden tamén ao BNG que aclare a relación de varios cargos coas empresas. Nós o que vemos é que nun concello como é o de Muras, onde hai unha implantación dos eólicos moi importante, pois vemos como, sorprendentemente, o Bloque Nacionalista Galego pois utiliza eses cartos que lle poden dar os eólicos para alimentar empresas afines ao BNG. O guión estaba escrito, o Goberno volve tropezar coa mesma pedra, a falta de apoios políticos para sacar adiante os obxectivos de estabilidade orzamentaria, que son o paso previo á elaboración de presupostos xerais do Estado. Junts sumouse ao Partido Popular e a Vox e tombounos por terceiro ano consecutivo. Os de Puigdemont pídenlle ao Goberno que deixe de enganar a xente. Y como le decía, ustedes ya no engañan a nadie. Pueden hacer usted el teatro que quieran. La semana que viene pueden volver a traer esta propuesta a aprobación si no prospera. Y de hecho pueden aprobar los presupuestos en contra de la voluntad de este hemiciclo. Lo pueden hacer, pero esto no será nada más que teatro, porque todo el mundo sabe que no tendrán presupuestos. Y usted también lo sabe. A patronal do turismo Exceltur anticipa un bo verán en Galicia cun crecemento de máis dun 5%, 2 puntos máis que a media estatal, que quedaría nun 3,2% de crecemento. Exceltur di que o sector turístico segue dando mostras de fortaleza e gañando ademais máis peso no conxunto da economía española. Representa xa o 13% do Produto Interior Bruto.
Pois dese total de turistas, as previsións calculan que 1 millón van ser peregrinos. A Xunta prepara pros que nos visitan actividades por toda Galicia este ano, pero sobre todo o que ven. Para organizar os eventos do Xacobeo 27 hai un plan de patrocinios que ten o seu primeiro socio. Hijos de Rivera convértese no primeiro socio da Xunta na organización do Xacobeo 2027. Dobra a achega que fixo no anterior ano santo e colaborará con 12 millóns de euros nun evento que, din, representa unha Galicia moderna e aberta ao mundo. Para potenciar nuestra diferencia cultural, para potenciar pues, este evento religioso, turístico, económico y social, para atraer riqueza a nuestra tierra y sobre todo para impactar positivamente en Galicia. Alfonso Rueda asegura que a historia do Xacobeo é unha historia de éxito colectivo que seguirá medrando con sentidiño e apunta que este ano pode baterse a marca do millón de peregrinos. Ese millón de persoas que veñan, que teñan unha experiencia diferente cada unha, que sexan cada vez de cantos máis países mellor, que repitan, por suposto, que teñan experiencias que teñan que ver co Xacobeo e que sintan todo eso e que sintan a marca Galicia. Experiencias en pequenos proxectos culturais, deportivos e sociais xa programados para este ano e grandes eventos no 2027 pros que a Xunta agarda seguir sumando patrocinadores. Os trens volven circular pola vía entre Ourense e o Irixo. Tiveron que cortarse despois de que as faíscas que soltou un dos convois que ia polas vías provocasen 8 incendios forestais entre Ourense e Maside, Alejandro. Sí, Marta, e nós precisamente estamos nun deses focos aquí neste concello de Maside que, como queremos ensinar en directo, chegou a afectar a un inmoble en ruínas que está moi pegadiño aquí ás vías do tren e que desta hora aínda segue a saír fume. 8 focos que afectaron a 4 concellos diferentes e segundo os últimos datos ofrecidos pola Consellería de Medio Rural, 6 están extinguidos, o de Untes aínda permanece controlado e un daqui de Maside está estabilizado. En total, entre os 8 focos, segundo as primeiras estimacións, afectaron a un total de 8 hectáreas e media. A causa, como ti ben indicabas, as faíscas que soltou un tren ao seu paso e que obrigaron a cortar a circulación de trens durante varias horas. En cuestión de minutos, a tranquilidade da tarde converteuse en preocupación. O paso dun tren de mercadorías entre o Carballiño e Ourense deixou 8 focos ao longo da liña ferroviaria en distintos puntos de Maside, Amoeiro, Punxín e Ourense. O punto de maior tensión viviuse en Untes, onde as lapas chegaron a quedar a escasos metros das vivendas. Empezarei. Mamaire veio dai e levou todo para lá. Iso foi o que nos favoreceu, porque nós temos aquí un depósito de gasóleo. Moitas silvas e está todo eso foi como a pólvora. 2 ou 3 puntos de boca que temos, estuvemos un pouco mollando toda a zona, todo o perímetro alrededor, para que fora, aunque está bastante desbrozado, pero para que estuvera máis húmedo. A extinción complicouse pola distancia entre os incendios e polo difícil acceso a algunhas zonas. Diferentes focos que non saíron todos a un tempo, o que estamos valorando é que saíron en función da disponibilidade de combustible, pero sí que foi o paso do tren. Todos os focos están controlados e os equipos continúan cos traballos de arrefriado antes de dalos por extintos. Os investigadores analizan os vestixios que deixou o lume para localizar os puntos de inicio e confirmar a hipótese sobre a orixe das faíscas. Esas faíscas, eses lumes en concreto, acabaron afectando os trens que pasaban pola estación de Santiago, a máis transitada de Galicia. Tivo máis de 4 millóns de viaxeiros no ano 2025. A segunda estación con máis pasaxeiros é a da Coruña, 3,5 millóns. Por certo, Coruña que vai estrear intermodal a finais de ano. En Vigo, Urzaiz e Guixar suman máis de 2 millóns de pasaxeiros, unha cifra similar a Ourense, a porta de entrada do AVE a Galicia. En Pontevedra, 1,5 millóns de viaxeiros e Lugo en Ferrol son as que teñen menos frecuencias, as máis illadas, polo tanto, as que menos pasaxeiros teñen tamén. As estacións non chegan aos 100.000 e a súa actividade nada que ver ten con a trasfega das outras. Sobre todo, dicíamos, a de Santiago. O ferrocarril, Marta, consolidase como principal eixo da mobilidade aquí en Santiago de Compostela. Por segundo ano consecutivo pasaron por esta estación en torno a 4.300.000 pasaxeiros. Son cifras inéditas ata hai tan só un lustro e moi por riba dos rexistros previos á
chegada da alta velocidade. Con todo, os servizos de media distancia rexionais seguen sendo o segmento principal, aglutinan as 3/4 partes do total de viaxeiros e que segue sendo o tren un elemento esencial para centos de persoas, traballadores, estudantes que chegan aquí a diario, pero ademais é a principal porta de entrada e saída a Santiago. Hoxe estivemos nun sorteo breve, pero moi intenso na delegación da Xunta da Coruña. 18 vivendas de alugueiro accesible e moitísima xente estaba esperando durante moitos anos. Os agraciados terán pisos de 2 dormitorios polos que pagarán entre 150 e 300 euros. O nerviosismo na sala era máis que evidente. Apenas 20 persoas non quixeron perderse o sorteo dos 18 pisos destinados a alugueiro accesible que a Xunta oferta na cidade herculina. Oscilarán entre os 150 euros e un máximo de 290 a 300 euros. Unha oportunidade pola que moitos levan anos agardando. Mira, yo llevo 14 años esperando que me toque un piso. Todas as olladas fixas na mesa do sorteo e finalmente ningún dos afortunados estaba na sala. Tengo que verificar nuevamente, pero bueno, vine con toda la ilusión del mundo. O sea que, si no es ahora, pues en algún momento será. La esperanza es lo último que se pierde. A Xunta xa anunciou que despois do verán haberá novos sorteos para as máis de 1000 vivendas que ten en marcha na Coruña. A Unión Europea e o Reino Unido asinan o acordo que abre unha nova etapa para Xibraltar. Entre outras medidas, desaparecerá a reixa que separa a colonia británica do territorio español. España cualifica este acordo de absolutamente histórico, María. Era o último paso que quedaba por resolver tras a saída do Reino Unido da Unión Europea. Co derrubo da reixa de Xibraltar ponse fin á barreira física e ao control de pasaportes entre España e o Peñón, que pasará a realizarse únicamente no porto e no aeroporto de Xibraltar. Un acordo do que se congratulan tanto o goberno británico como o español e que supón de facto o fin do Brexit e confirma a boa sintonía nas relacións entre Londres e Bruxelas despois de anos de confrontación. O ministro principal de Xibraltar, Fabián Picardo, sinalou que este novo paso é unha apertura lóxica e mutualmente beneficiosa, pero deixou claro que non supón en ningún caso unha ameaza para a soberanía de Xibraltar. Cúmprense 40 anos do maior atentado da ETA contra a Garda Civil. Foi o 14 de xullo de 1986. Ás 8:15 da mañá, unha furgoneta na Praza República Dominicana de Madrid estoupaba cando pasaba un convoi da Garda Civil. Morreron 12 axentes. E Francia vive a súa festa nacional moi marcada este ano pola lembranza do atentado de Niza. Cúmprense 10 anos dese ataque. Milleiros de persoas estaban na rúa gozando dun espectáculo de fogos artificiais cando irrompeu un camión conducido por un xihadista. Conduciu 2 kilómetros atropelando indiscriminadamente, deixaba 86 mortos e centos de feridos. O 14 de xullo é festa nacional en Francia, último día da toma da Bastilla con Emmanuel Macron presidindo os actos institucionais. O apoio a Ucraína plasmado na presenza na tribuna do presidente daquel país, Volodymyr Zelensky, e na participación no desfile duns 500 integrantes da coalición de voluntarios que se alistou para repeler a invasión rusa, é o eixe central das celebracións deste ano. Na exhibición aérea tomaron parte copilotos ucraínos que se están a adestrar en territorio francés. Os dous países acaban de asinar unha extensión do seu acordo de fabricación conxunta de munición pesada e sistemas de defensa. No seu derradeiro discurso ante as Forzas Armadas, Emmanuel Macron insistiu tamén no espertar estratéxico europeo no contexto bélico actual e asegurou que a credibilidade do vello continente dependerá da súa preparación para facer fronte a futuras ameazas. O desfile deste 14 de xullo é o máis numeroso celebrado en Francia. 6.600 militares, 300 vehículos terrestres, un 100 de aeronaves e 30 helicópteros. Un dispositivo policial de 70.000 efectivos vela pola seguridade dunha celebración que se estenderá ata a noite, cando o combinado nacional se enfronte a España na primeira semifinal do Mundial de Fútbol. Volvemos a España. Madrid, o Goberno aproba a Lei de Violencia Vicaria. Suspende a patria potestade aos maltratadores condenados e obrigará a escoitar nenos e nenas para acordar un réxime de custodia.
A nova lei contempla que a violencia vicaria é aquela que exerce a parella ou exparella sobre fillos ou persoas con vínculo efectivo coa muller para causarlle dano pase a ser agravante de violencia de xénero. Establece tamén que os menores de idade sexan escoitados por un tribunal antes de acordar unha custodia ou as visitas. La escucha a los menores es una obligación legal para los jueces en todo caso y solo cuando sea imposible, sea inviable esa escucha directa al menor, cabrá la escucha a través de sus representantes legales cuando no haya conflicto de intereses o a través de otras personas allegadas. A nova lei prevé a suspensión de forma automática da patria potestade aos maltratadores en sentenza firme e cando un proxenitor este inmerso nun proceso penal por atentar contra a vida, a integridade física ou liberdade da parella, poderase acordar que a patria potestade sexa exercida de forma exclusiva polo outro proxenitor. O matrimonio alemán que confinou os fillos durante 3 anos e medio nunha casa en Oviedo vai saír de prisión de maneira inminente, porque o Tribunal Superior de Asturias revisou a condena e absolveos do delito de maltrato psicolóxico. Mantense, iso sí, a pena de 6 meses por abandono familiar que xa cumpriron. Entende o tribunal que o que se deu foi unha sobreprotección malentendida dos pequenos. Tamén di que nese confinamento non houbo castigos, violencia física, ningún clima de terror e non existían pechaduras ou cadeados para reter os menores na casa na que viviron dende que chegaron a España en 2021. Destapou o caso unha veciña, alertou do que oía voces de nenos e que nunca os vía fora da casa. Ao entrar a policía atopou 3 rapaces, un de 10 anos e 2 xemelgos de 8, malnutridos e en condicións insalubres. Dormían aínda en berces e usaban cueiros, non saían ao exterior nin estaban escolarizados. Constatouse que viviron así máis de 3 anos. Os servizos sociais fixéronse cargo dos nenos e o matrimonio foi detido e condenado en primeira instancia a case 3 anos de cadea por abandono familiar e maltrato psicolóxico dos menores. A defensa sempre mantivo que a parella confinara os fillos para protexelos por un medo irracional á COVID. No había ninguna casa del terror, lo que había era una familia pues aterrorizada por salir al exterior, una familia con comportamiento extraño, pero no criminal. Así o entendeu tamén o Tribunal Superior de Asturias, que absolve os pais do delito de maltrato e só mantén a pena por abandono. Anula as medidas cautelares e decreta a posta en liberdade da parella con carácter inmediato. Además de recuperar su libertad personal, lo que los padres insisten muchísimo es en poder recuperar a sus hijos. A sentenza afirma que a reclusión dos pequenos afectou o seu desenvolvemento físico e psicolóxico. Teñen recoñecido un grau de discapacidade do 35% e, de momento, seguen custodiados polos servizos sociais. E están en liberdade con medidas cautelares e unha orde de afastamento. A parella da muller de Cercedo está en liberdade, perdón, a parella da muller de Cercedo Cotobade que permanece ingresada dende a noite do sábado na UCI no Hospital de Montecelo en Pontevedra. O home de 48 anos está investigado como presunto autor dun delito de violencia de xénero. A muller de 41 anos apareceu consciente no exterior da súa vivenda con numerosos golpes na cara e cuberta de sangue. A veciñanza sentiu berros e auxiliou. A Garda Civil aínda non puido interrogala debido ao seu grave estado. E comezou o xuizo contra o home que tentou asasinar presuntamente a súa exparella queimándoa con gasolina ás portas da súa casa en Vigo. Asegurou que esa noite consumira diferentes drogas e que non lembraba nada do acontecido, malia que no seu día sí que se entregou á policía. Enfróntase a 22 anos de prisión. Unha veciña de Carballo foi condenada a 4 anos de cadea tras chegaren as partes a un acordo. Estaba acusada de intentar matar o seu exmarido en outubro de 2022. O xuizo continúa celebrándose na Audiencia Provincial da Coruña para determinar a contía das indemnizacións polos danos causados tanto persoais como materiais. As acusacións pública e particular pedían para esta muller 8 anos de cadea. Acusábana de intentar matar o seu exmarido en outubro de 2022 no lugar do Sixto en Carballo, cando se presentou no seu domicilio cun coitelo. O exogro pediulle que marchase, pero ela insistía en que quería falar co seu exmarido e acabou dicindo que quería matalo, que ela do cárcere ia sair, pero el do cemiterio non. Tras causar cuantiosos desperfectos no coche da súa exparella, el saiu da vivenda e enredáronse nunha discusión. Nun momento dado, a muller meteuse no vehículo e, actuando con ánimo de acabar coa vida do seu exmarido, acelerou arremetendo violentamente contra o portal, ocasionándolle numerosas fracturas e lesións. A máis, tamén lle causou feridas a unha das fillas cando intentaba pechar o portal.
Declarouse culpable e foi condenada a 4 anos de cadea e o pagamento duns 2.300 euros en multas. En el momento de comisión de los hechos, esta persona estaba quejada de lo que antes era un trastorno mental transitorio, una alteración psíquica. O xuízo continúa este mércores para determinar a responsabilidade civil. Os traballadores dos bancos da área de Vigo respiran aliviados. Caeu o último integrante dunha banda que durante meses cometeu varios roubos no sur de Pontevedra. É un veciño de Arbo. Disfrazábase de ancián para cometer os atracos. Tiña na casa unha escopeta recortada e proxectiles compatibles con armas de guerra. Creen que logrou un botín de máis de 250.000 euros. O resto da banda xa a pillaran hai 3 meses. Ás portas dunha discoteca investígase unha suposta agresión grupal a un menor en Ferrol. Había moita xente que non fixo nada, din, por axudarlle. Patearonlle a cabeza sen saber a conta de que. Asegura que non coñecía de nada a esa xente. En todos a la cabeza. Estaba la discoteca, ¿no? Y yo recuerdo salir y había una discusión ahí. Y ya de ahí ya no recuerdo nada más. Recuerdo estar en el suelo, la gente pisándome la cabeza. Y en una de estas yo veía bultos, yo estaba aturdido. Y recuerdo un túnel con una luz y ver a mi abuelo ya fallecido recogerme del suelo cuando ya me di levantado. Ellos iban con intención de matar. Y no sé qué me dan el alma que esa gente se fue pensando que él estaba muerto, por eso pararon. Hai vídeo que, segundo din, xa entregaron á policía. Contan que se ven os golpes e tamén como ninguén os detén. Ao contrario. Las que grababan el vídeo. Luego había otro posando para el vídeo, luego mandó cortar y había gente mirando, luego la otra agarrando, otra golpeando y ya no sé. Eso es una de las cosas que más me duele, que tuvieran batería para grabar y no para llamar. La gente que miraba allí riéndose, es una vida. A policía busca os responsables, polo que se ve no vídeo hai homes e tamén mulleres de entre 30 e 40 anos, aínda que nas imaxes se ve demasiado barullo e tamén demasiado embarullador. Esta semana comezan en Pontevedra os traballos de humanización da Rúa Casimiro Gómez. Son unhas obras que van durar un ano, de aí o seu impacto, pero que perseguen transformar a vía tanto en superficie como a nivel subterráneo. Esta imaxe ten os días contados. A transformación da Rúa Casimiro Gómez comeza esta semana e promete cambiala por completo, tanto na superficie como no subsolo. Yo, mientras respeten la zona verde y la dejen para disfrutar, de maravilla. Y si subsanan los problemas que había de cañerías, mejor. Pareceme ben. E se pusieran escaleras mecánicas tamén me parecía ben, porque esta cuesta é horrible, horrible. Baixo terra modernizaránse as redes de electricidade, gas e telecomunicacións. Renovarase tamén o saneamento para evitar novas roturas de tubaxes na zona. Aquí terán que levantar toda a carretera porque hasta algunha vez ten roto algunha cañería, salido agua por fora da carretera. E se te fijas tamén, se ves como está a carretera. Xa en superficie, a intervención prevé beirar rúas máis anchas e accesibles con bancos e zonas verdes nas que o peón gañe terreo fronte aos coches. Yo soy más partidario de ir a todos los lados caminando, de poder disfrutar de la zona verde y los perros, a que haya coches todo el rato. A min os espacios verdes me gustanme, claro, gustanme. E os coches, a ver, tamén que quiten máis aparcamientos a donde van a aparcar. Si, eu acostumbreime, levo o coche arriba e se podo vir sin coche, veño caminando. As obras, que contan cun orzamento cercano ao 1 millón de euros, prolongaránse ata o verán de 2027. E dende Ponteareas, Ana Pontón puxo foco no rural e na defensa dos servizos públicos. A líder do BNG reivindicou un proxecto que garanta as mesmas oportunidades e o mesmo trato para todos os galegos, vivan onde vivan. Fronte ao abandono que hai neste momento das parroquias e do rural, o BNG o que ofrece é un proxecto para equilibrar o concello e atender a todas as persoas, vivan onde vivan. Sin favoritismos, sin caciquismos, é fundamental que as institucións como os concellos traten a todos e a todas por iguais e iso é tamén un sinal de identidade do BNG. En Culleredo temos noticia de última hora. Os bombeiros atoparon unha persoa morta cando acudiron para apagar un incendio nunha hípica abandonada. Última hora, Ana Nieto.
Foi preto da 1:30 do mediodía cando 112 Galicia recibía ese aviso por incendio nesta antiga nave industrial situada no concello coruñés de Culleredo e que no pasado estaba vinculada á actividade hípica. Ata aquí se desprazaron de inmediato varias patrullas da Garda Civil, de Oleiros e de Culleredo e tamén dotacións da Policía Local e dos bombeiros que arestora aínda continúan traballando no interior. Precisamente no exterior era onde atopaban o corpo sen vida dunha persoa. Polo momento aínda non trascenderon máis detalles, como dicimos, a Garda Civil e efectivos da Policía Local continúan no interior e a investigación, por suposto, continúa aberta. E chega un cambio importante na nosa forma de comprar. Dende hoxe podemos descargar nos nosos teléfonos móviles a aplicación para pagar con Bizum nos comercios. Nos probamos, pero, Mercedes, de momento, con algún problema. Sí, desde hoxe xa podemos descargar nos nosos móviles a aplicación de Bizum Pen. Esta asóciase á nosa conta bancaria e podemos empregala en comercios como unha tarxeta de crédito máis achegando o móvil ao datáfono e pagando as nosas compras. Iso sí, polo de agora só podemos descargar a aplicación, pero aínda non está en funcionamento porque está en período de probas polas aplicacións bancarias. Bizum dá así o salto ao pago presencial, unha aplicación que usan en España máis de 30 millóns de usuarios. E xa que falamos de compras, o consumo de peixe e marisco dispárase durante o verán nas prazas de abastos, sobre todo nas vilas máis turísticas. É un reclamo este produto. Na praza de abastos de Vilagarcía o máis vendido hoxe é a nécora e anda polos 45 euros. O percebe uns 60, lumbrigante a 40 euros e o polvo oscila entre 16 e 18 euros o quilo. Máis movimento, máis compras e máis clientes que nunca interesados, sobre todo polo marisco. Os turistas aproveitan para mercar o produto estrela do noso mar. A ver el pescado que había por aquí y todo, no sé, pero todo es increíble y huele que ya te lo quieres comer. Porque la tierra de aquí da otro sabor a todas las cosas, pues la cigala, la nécora, la centolla. Nos gusta el marisco de Galicia. ¿De dónde son? De Bélgica. Os mercados viven un dos momentos de maior actividade do ano. Nótase nos mercados dos municipios galegos máis turísticos, como neste de Vilagarcía. Aquí os visitantes buscan produto fresco e de calidade, aínda que teñan que pagar un pouquiño máis por algunhas especies que manteñen os prezos elevados debido á escaseza de capturas, como é o caso da langosta, que hoxe véndese aquí a 70 euros o quilo. Os vendedores das prazas de abasto falan dun inicio de tempada moi positivo. Desde mexilón, nécora, percebe, gustalle todo. Pois eu estou vendendo moi ben a nécora. Camarón preguntan moito por el, pero hai pouco. Hai moi pouco, está moi caro. E agora en agosto, cando se chega agosto, vai inflar os seus precios case o doble. Durante o verán o turismo convértese no mellor aliado para o comercio local e tamén para os mellores produtos da nosa terra. Isto que vemos é a colocación de semente de ostra plana europea en Arcade para tentar recuperar os bancos naturais. As sementes proceden do Centro de Investigacións Mariñas de Ribadeo e agora colocáronse en cestas para que segan medrando protegidas de posibles depredadores. Fíxense, a Comisión Europea finalmente exclúe o coiro e os neumáticos recauchutados da lista de produtos afectados pola Lei Europea contra a deforestación. Iso sí, María, engade o café soluble. Sí, porque agora Bruxelas revisa a normativa sobre os produtos que están sometidos aos controis da lei contra a deforestación. E entre as novidades incorpora, como dis, o café soluble e tamén os derivados do aceite de palma e as linguas de bovino conxeladas. As empresas deberán demostrar que non proceden estos produtos de zonas deforestadas, aínda que terán de prazo ata o 2028 para adaptarse. Pola contra, saen da lista tamén, como dicías, o coiro e os neumáticos recauchutados. Ademais, outros produtos como a soia dedicada á sementeira ou tamén outros artículos destinados como compoñentes para as aeronaves e vehículos. O regulamento o que busca é evitar que o consumo europeo contribúa á destrución dos bosques en calquera parte do mundo e ofrecer, sobre todo tamén, máis claridade e seguridade xurídica ás empresas.
Segue a vixilancia do incendio de Almería que se daba por controlado onte á tarde. Os efectivos manteñen os traballos para completar a extinción do lume. Vixían os puntos quentes para que non se reactive. As condicións climáticas, de momento, son as meteorolóxicas, queremos dicir. De momento son favorables, con humidade relativa e vento calmo. O que si comeza xa son os traballos na zona para tentar recuperar a normalidade. Reabren edificios públicos. Nuño, restablecense os servizos. Sí, nos concellos máis afectados polo incendio de Los Gallardos continúan os traballos para volver pouco a pouco á normalidade. En lugares como este, o de Bédar, as tarefas céntranse en restablecer a subministración de auga e electricidade nos puntos que continúan afectados. Tamén se estableceron oficinas para atender a cidadanía con todo tipo de trámites, entre eles presentar denuncias por potenciais danos materiais nas súas vivendas e así acceder ás axudas de recuperación. A costar volver a la normalidad, porque han sido momentos muy duros, muy difíciles. Este campo estará verde otra vez, pero desgraciadamente los vecinos que hemos perdido pues no los podemos recuperar, y ese es el dolor más grande que todos los bedarenses tenemos en este momento. Os incendios declarados en Tarragona e Lleida quedaron estabilizados nas últimas horas. Máis de 200 veciños desaloxados xa puideron volver ás súas casas. Despois de 2 días ardendo, os bombeiros da Generalitat conseguiron estabilizar o incendio forestal declarado na localidade tarraconense de Auga Murcia e que, segundo todos os indicios, foi provocado. Os 220 veciños das urbanizacións máis próximas ao perímetro do incendio que foron evacuados puideron xa regresar aos seus fogares. Quedou tamén sen efecto o confinamento de máis de 2.000 persoas residentes en 5 concellos tarraconenses. O lume afectou a unhas 155 hectáreas, na súa maioría forestais. Nas últimas horas tamén quedou estabilizado o incendio de Lladurs, en Lleida, que arrasou outras 2 hectáreas de monte. Na veciña comunidade de Aragón, o incendio declarado o domingo na comarca turolense do Matarraña quedou perimetrado a primeiras horas deste martes. 8 brigadas de bombeiros e 8 autobombas continúan traballando para sufocar o incendio que afectou a unhas 300 hectáreas. As altas temperaturas son un problema engadido para os incendios. Aquí, aínda que teñamos nubes e treboadas, na maior parte de España o certo é que as temperaturas seguen moi elevadas, tamén nos próximos días, con ata 40 graus na metade sur da península. No Mediterráneo van ter noites tropicais. Este 2026 é o 4º ano con máis días en límites de vaga de calor. Para defenderse precisamente das altas temperaturas, un bo refuxio poden ser os parques con sombra que fan as árbores, que nos dan as árbores. E un exemplo, aínda que algo peculiar, está en Outeiro de Rei. Alí abre as súas portas o primeiro gran parque temático de dinosauros en Galicia. Chámase Terra Nublar. Xavier. Sí, concretamente aquí na parroquia de Vilela hai unha carballeira de máis de 30.000 metros cuadrados reconvertida que permite facer que todos estes animais, estes dinosaurios a tamaño real e con sons e tamén con moito realismo poidan facer desfrutar os nenos e os máis pequenos. Tamén teñen unha zona de picnic, teñen cafetería, teñen toda a posibilidade para pasar aquí unha tarde moi interesante e con respecto a ela tamén podemos dicir que hai moitos elementos para poder así pasar o día. As entradas custan entre 12 e 15 euros e medio, o horario é de 10 da mañá a 7 da tarde e pode servir calquera día da semana. Ao longo desta carballeira poden ver así 23 especies de dinosaurios que farán as delicias dos máis pequenos. As autocaravanas van poder aparcar nas cidades igual que o resto de vehículos. Hai un novo regulamento xeral de circulación e mantén a competencia dos concellos, pero impide que limiten o estacionamento só a ese tipo de vehículos. Cesario emprende viaxe co convencemento de que poderá estacionar a súa autocaravana en calquera cidade española dentro da lei e sen temor a unha sanción. A Dirección Xeral de Tráfico unifica os criterios e establece que estes vehículos poden aparcar nos mesmos lugares e condicións que un turismo convencional. Se chega un vehículo a unha cidade e atopa unha plaza axeitada para aparcar, ese vehículo está aparcado como se fora unha furgoneta, como se fora un autobús ou como se fora calquer tipo de turismo. Pois sí que había discriminación.
De feito, hai algunhas señais aínda de algúns concellos que pon prohibido autocaravanas. Esa señal con este Real Decreto pasa a ser ilegal. Pero unha cousa é estacionar e outra acampar. Non se poden sacar cadeiras, non se poden sacar sillas, non se poden abrir toldos, non se poden arroxar líquidos fora da vía pública. A pesar do apoio legal que o Real Decreto achega estas vivendas móviles, as ordenanzas municipais poden regular o tráfico e establecer restriccións xerais. Van a poder decir, nesta calle non se pode aparcar vehículos de máis de 3,5 toneladas ou non se poden vehículos de máis de 8 metros de longitude, eso sí van a poder facer. O Real Decreto entrará en vigor o 1 de outubro. En Galicia hai 40.000 beneficiarios do bono coidado no fogar, a axuda de 5.000 euros ao ano da Xunta para que as persoas con dependencia poidan ser atendidas na súa casa. Alfonso Rueda estivo hoxe cunha familia do Porto do Son que recibe este apoio. O presidente dixo que o obxectivo é chegar aos 50.000 beneficiarios a final da legislatura. Destacou ademais que Galicia foi pioneira lanzando esta medida no ano 2024 e pediulle ao Goberno Central que cumpra co que lle corresponden axudas á dependencia. Este esforzo se fai cos cartos de todos os galegos, teñen que ter unha correspondencia co Goberno Central. Agora mesmo tiña que aportar o 50% das prestacións, non chega nin o 32%. Esperamos que eses compromisos anunciados non é a primeira vez, só incumpliron esta vez esa verdade e aporten o 50% que lle corresponde por lei ao Goberno Central. E o líder dos socialistas galegos, José Ramón Gómez Besteiro, pediu na Universidade de Santiago máis apostas pola investigación. Como exemplo, puxo os investimentos do Executivo Central. Por iso, lembrar aportacións e compromisos que asume o Goberno de España co proxecto NOS para Citius e, sobre todo, a aposta que hai pola inteligencia artificial. Bueno, iso que supón? Supón que esa triple alianza entre innovación, universidade, empresas e administración ten que ser unha realidade. Para iso hai que ter un compromiso de estabilidade. Deixounos o escritor Luís Goitesolo aos 91 anos. Era, ademais, membro da Real Academia da Lingua Española, Premio Nacional das Letras Españolas e do Nacional de Literatura. Está considerado, xunto cos seus irmáns maiores, José Agustín e Juan, Premio Cervantes en 2014, como un dos renovadores da novela en España na segunda metade do século XX. E dende hoxe poden visitar en Santiago, no Museo do Pobo Galego, unha exposición dedicada ao arquitecto compostelán Rafael Baltar. Reivindícase nesa mostra o seu papel como protagonista da renovación de Galicia a finais do século XX e inclúense os principais fitos da arquitectura galega contemporánea. Nada, dúas cousiñas rápidas do tempo, ollo coas brétemas que aínda teñen presenza no litoral e, sobre todo, ollo coas chuvieiras, con algún episodio de treboento. Non agora a primeira hora da tarde, pero sí a medida que vai avanzando a tarde, primeiro na montaña, despois no centro e na Mariña xa contra a noite podemos ter algunha chuvieira importante, non só vir con tormenta, tamén descargar con intensidade nunha tarde onde apenas mudan as temperaturas ou temos algún tímido ascenso. Se queren saber máis, como sempre, despois de ter información deportiva, contamos todos os detalles. Estamos acostumados a que a casa sois pezas únicas, pero é que desta volta é algo enorme e inusual. Trátase dun dinossauro T-Rex, un exemplar dos máis completos que existen no mundo. Se vostedes están interesados en poxar, saiban que pode venderse por uns 30 millóns de dólares. Outra cousa será ter o espazo necesario para expoñelo. Máis nada, boa tarde.